Bos días a todos e a todas e benvidos a esta convocatoria de sesión ordinaria do Pleno en base á seguinte orden do día. En primeiro lugar, aprobación de borrador de actas de sesións da sesión anterior. Non sei se tedes alguna consideración que aportar, facer. Pola nosa parte, non. Pois tampouco, pois dámola aprobada, non? Votos a favor da acta, da aprobación da acta, queda aprobada por unanimidade. No segundo punto da orden do día está a concesión de bonificacións potestativas do imposto sobre bens inmobles. A documentación está as persoas, as familias que a proposta de aceptarlles estas bonificacións, tedes toda a documentación nos vosos correos, así que, se tal, paso a palabra a Cati Somoza, portavoz do Partido Popular. Bueno, buenos días a todos e a todas. En relación coas bonificacións do imposto de bens inmobles recollidas, nada que obxectar, estamos totalmente de acordo e a favor delas, pero o que sí queremos manifestar é que cando o Partido Popular gobernaba, precisamente no mandato en que eu era concelleira, se aprobou esta ordenanza de bonificación sobre as construcións de naturaleza gandeira, forestal e agrícola, que se podían bonificar hasta o 90%, os dous grupos, tanto o Partido Socialista, o Grupo Socialista como Unidade por Rodeiro, foron moi críticos con esta bonificación, porque era insuficiente, unha serie de cousas que vostedes levan 3 anos gobernando e non foron quen de mellorala. De mellorala nin con unha coma a maiores. Só quería deixar eso claro, porque demostra moito o que vostedes fan. Unha cousa é predicar e outra moi diferente dar trigo. Nada máis. Sí, pola nosa parte, quero dicir, aquí o que se trae e o que se somete a votación é as familias a cales se lle vai conceder unha bonificación. Se a portavoz do Partido Popular considera que a bonificación que ela mesma aprobou está mal e necesita melloras, pois o normal é traer unha iniciativa. Sei que dá algo máis de traballo, pero, quero dicir, nós, como grupo de goberno, sempre aceptamos e traemos a pleno todas as propostas que veñen do Partido Popular ou de calquera partido que conforma esta corporación municipal, polo cal, se tedes algunha idea de mellora, pois podía vir a este pleno o debate sobre as mesmas. Aquí o que nós traemos a pleno é a aprobación das bonificacións a familias que cumplen e que poden ter dereito a ela, e o máis normal non entrar noutro tipo de debates e así darlle pa diante a este tipo de iniciativas e aprobarlle esta bonificación a estas dúas familias. Así que non sei se ten alguna consideración máis que facer. Sí, unha última. O máis normal é que a oposición faga o traballo que ten que facer o goberno e que o goberno traiga ao pleno o traballo da oposición. Hombre, estáche ben a cousa. Nós estamos a favor das bonificacións. Para eso as aprobamos no seu día e non temos nada que añadir. Quen non estaban eran vostedes. Por eso que queremos simplemente deixar claro que vostedes unha cousa é o que din e outra cousa é o que fan. Ben diferente. Nada máis. Non temos nada que obxectar en contra das bonificacións que se van a aprobar aquí, todo ao contrario, non se está bonificando as familias, estánse bonificando bens inmobles que cumplen. Evidentemente, son propiedade de algunhas familias, pero nada máis que añadir. Vale, votos a favor destas bonificacións. Votos en... queda aprobada de maneira unánime. Terceiro punto da orden do día, moción da concelleira delegada de Infancia en defensa dun financiamento xusto para o punto de atención á infancia. Ten a palabra Patricia. Bos días a todos e a todas. Presenta ao Pleno da Corporación esta moción que, se tedes a ben, paso a ler os acordos.
e deixo a un lado a exposición de motivos. O primeiro acordo é instar a Xunta de Galicia a incrementar de maneira inmediata o financiamento destinado aos puntos de atención á infancia. O segundo punto é solicitar a revisión do modelo de financiamento para garantir a sustentabilidade económica dos concellos, especialmente dos máis pequenos. E o último punto é dar traslado desta moción á Xunta de Galicia, á FEGAM e aos grupos parlamentarios do Parlamento de Galicia. Grazas. Vale. Bueno, hai registrado unha emenda. Sí. Dou a palabra para que a presente. Vou a repartila, non sei se xa tedes. Tedes a emenda fotocopiada. Vale. Sí. Sí, gracias. Ben, pois paso a ler os acordos desta emenda de sustitución relacionada coa proposta da moción da Concelleira Delegada de Infancia do Grupo Municipal Socialista en defensa dun financiamento xusto para o punto de atención á infancia. Ben, pois ao Pleno de Rodeiro para a adopción e aprobación se procede dos seguintes acordos. A Xunta de Galicia leva anos financiando o funcionamento do PAI. O que non existe é ningún financiamento por parte do Goberno de España para o mantemento das prazas de 0 a 3 anos. Por elo, a proposta é solicitar ao Goberno Central que cumpra e destine fondos para o financiamento de educación de 0 a 3 anos, xa que na actualidade non conta con ningún tipo de financiamento por parte do Goberno de Pedro Sánchez. Segundo, solicitar á Xunta de Galicia que incremente a financiación destinada aos pais, tal e como se ten comprometido a facer cando o Goberno de España destine fondos para financiar as plazas de 0 a 3. Terceiro, solicitar ao Goberno Central que recapacite co novo decreto que está propoñendo Pedro Sánchez, xa que suporía reducir de 20 a 16 plazas nos pais como de Rodeiro. Por outro lado, solicitar á Concellería de Infancia que destine unha partida específica no orzamento para cubrir o custe do material didáctico e os xoguetes empregados no PAI, pois consideramos que non debería recaer económicamente nas familias de Rodeiro con fillos nun tramo de idade nos que a educación é gratuita en Galicia. Solicitar tamén á Concellería de Infancia que estea atenta e non deixe pasar as liñas de axudas destinadas aos puntos de atención á infancia de Galicia, axudas que o Concello de Rodeiro podería ter acceso para poder ampliar plazas a maiores das que se reciben para o seu funcionamento e non foron solicitadas. E, por último, solicitar ao Concello que destine o financiamento necesario para poder rematar o edificio de uso asistencial, que conta cun proxecto que ascende a 1.164.000 euros, dos cales a Diputación lles concedeu 500.000 euros e a Xunta de Galicia 150.000 euros máis. O prazo da axuda da Deputación remata o 31 de outubro e aínda non deu comenzo nin ao proceso de contratación para poder así trasladar o PAI a maior brevidade, aumentando as prestacións para os nenos e nenas e tamén para as traballadoras do mesmo, ao poder contar con un espazo de esparcemento ao aire libre, xa que na actualidade carecen de zona exterior. Eses son os acordos da nosa emenda de sustitución. Vale. Ten a palabra... No, Secretaría de debatir as dúas iniciativas xuntas, tanto a emenda como a propia iniciativa, despois votas a emenda, ya se sal rechazada, votamos a moción. Sí. As escolas infantiles e os puntos de atención á infancia non son competencia directa do Estado, senón da Xunta de Galicia. E se a Xunta tiña competencia no seu día para implantar a gratuidade, agora tamén a ten para ampliar o financiamento e dotar destes servizos dos recursos necesarios para ofrecer unha atención de calidade. Do mesmo xeito, tamén compre destacar o compromiso deste Goberno coa modificación do edificio de uso asistencial, unha infraestructura que este Executivo apostou de maneira decidida, mentres que este proxecto estivo abandonado nos anos do Goberno do Partido Popular. Non se engane que isto é unha reivindicación xusta, necesaria e moi urxente, porque a realidade é ben diferente. Falar dos puntos de atención á infancia é falar das nosas familias, da conciliación, da igualdade de oportunidades e do futuro do noso concello.
E a atención á primeira infancia non é un gasto, senón que é un investimento estratégico que repercute directamente na calidade de vida dos veciños e das veciñas. E os concellos vimos asumindo durante anos un importante esforzo económico para garantizar o funcionamento deste servizo, porque coñecemos a súa importancia. Pero o financiamento actual por parte da Xunta de Galicia resulta claramente insuficiente para cubrir o custo real do punto de atención á infancia. Porque sabe cal foi o importe total concedido da Xunta de Galicia ao Concello de Rodeiro no curso 25-26? Foi exactamente de 20.278 euros. Este importe, supostamente, está composto por unha axuda fixa de mantemento da unidade, que, segundo as bases, nos conceden 9.212 euros por ano, e o restante corresponde á compensación pola gratuidade da atención educativa. Isto é realmente o que lle importa á Xunta de Galicia aos servizos no rural? 20.278 euros para cubrir 20 prazas todo o ano, porque esta cantidade é insuficiente para garantir un servizo todo o curso, porque os números son claros, o custo do servizo aumentou, os custos do mantemento aumentou e os gastos do persoal increméntase, porque estas mestras cobran 14 pagas e a Xunta de Galicia soamente nos abona 11 mensualidades. E o resto, porque se falamos de apoiar as familias e de fixar poboación, a hora de poñer cartos, quedamos caladiños. O que sí que se preocupa a Xunta de Galicia é de que a plaquiña de esta escola infantil xa é gratuita, estea ben colocadiña ali na porta e que se vexa ben. Diso sí que se preocupa. E cada euro que o Concello ten que destinar para compensar esa falta de financiamento por parte da Xunta de Galicia é un euro menos para mellorar infraestructuras, para reforzar os servizos sociais, para impulsar actividades culturais ou mesmo para atender outras necesidades da veciñanza. E hai que destacar que a demanda dos servizos segue medrando, porque as 20 prazas xa non son suficientes para atender a todas as familias que precisan conciliar. Porque xa digo, estamos falando dun servizo esencial para as familias, porque grazas aos puntos de atención á infancia, moitos pais e nais poden acudir ao seu posto de traballo coa tranquilidade de saber que os seus fillos e fillas reciben unha boa atención por parte das profesionales, porque sí que lles hai que chamar a estas mestras e educadoras profesionales, porque desenvolven un traballo exemplar, con responsabilidade, con profesionalidade e coa calidade humana, que son unha peza fundamental no desenvolvemento educativo e emocional destes nenos. E isto é unha petición compartida por numerosos concellos galegos porque todos vivimos a mesma realidade, manter un servizo esencial con financiamento insuficiente. E a cidadanía o que espera é colaboración entre administracións e solucións eficaces, porque apostar pola infancia é apostar polo futuro dos nosos concellos e, sobre todo, polo futuro de Galicia. Moitas gracias. Ten a palabra a portavoz do Partido Popular, Cati Somoza. Ben, gracias. A nosa emenda non elimina a defensa do pai, senón que a fai máis completa e máis útil. A nosa emenda introduce compromisos concretos para todas as administracións, non só para unha. Polo tanto, todos e todas compartimos un mesmo obxectivo, que o pai continúe prestando un servicio de calidade e que as familias do noso concello conten cun recurso esencial para favorecer a conciliación e a atención á infancia. Precisamente por iso presentamos esta emenda de sustitución, porque entendemos que a moción que presenta a concelleira delegada de Infancia é parcial e limita toda a responsabilidade a unha única administración, cando a realidade é que a financiación do pai debería requerir a implicación de todas as administracións. Por iso, reclamamos ao Goberno de España que asuma tamén a súa responsabilidade. A educación de 0 a 3 anos é unha etapa educativa fundamental e o Executivo Central non participa no seu financiamento. Se realmente aposta pola conciliación e pola educación infantil, tamén debería de haber unha achega económica do Estado para aliviar o esforzo que realizan as comunidades autónomas e os concellos e, ademais, o seu presidente, Pedro Sánchez, prometeuno e os feitos a día de hoxe non son o que prometeu, senón a realidade é que están aportando 0 euros.
Segundo, mostramos a nosa preocupación polo novo decreto estatal que se está propoñendo, que non sei se vostede tuvo ocasión de velo ou non, pero suporía a reducción de plazas nos PAIs como é o de Rodeiro, pasando de 20 a 16 prazas. Entón, vostedes está solicitando ampliación de plazas, pois o mellor co que se encontra é con un decreto do goberno de Pedro Sánchez que o que fai é reducirlas en 4 aínda, con lo cual quedaría o noso Concello moi desprotegido, o sea, as familias do noso Concello desprotegidas as que teñan nenos de 0 a 3 anos. E desde logo que nun Concello como o noso non podemos permitir perder servicios nin oportunidades para as familias. Necesitamos manter os servicios que hai, melloralos e ampliar a oferta, nunca reducila. Ademais, incorporamos medidas concretas nesta emenda que dependen directamente do Concello. Por exemplo, o material didáctico, os xoguetes e os contos non deberían recaer económicamente nas familias. Dixémolo xa en plenos pasados e reiteramos eso. O Concello debería asumir ese gasto como se facía antes da súa chegada a esta Concellería de Infancia. Por outro lado, debería ser máis dilixente nas solicitudes de convocatoria das xuntas destinadas aos pais. Había liñas de axuda para ampliar e mellorar o servicio, para ampliar as prazas, e debería de ser responsabilidade súa solicitalas en prazo e forma, para non perder oportunidades de financiamento e evitar despois vir reclamar o que xa podían optar como outros concellos galegos. Pero, como sempre, os deberes sin facer e despois vimos con mocións ao pleno. E, por último, insistimos na necesidade de acelerar a financiación do edificio asistencial. Existe un proxecto con unha importante achega da Diputación e tamén con outra achega da Xunta, pero o tempo corre, os prazos rematan e a obra está sen sacar nin siquiera a contratación. É imprescindible, ou nós consideramos que é imprescindible, impulsar esta obra para que o PAI poda trasladarse a unhas instalacións máis amplas, máis modernas e adecuadas, con espacio exterior, algo que a día de hoxe carecen tanto nenos como as profesionais que traballan nel. En definitiva, esta emenda busca ampliar a súa moción, facela máis completa e exixir responsabilidades a todas as administracións para que o PAI de Rodeiro conte con financiamento, cos recursos e as instalacións que merece. Cando hai axudas, se non as solicitan, pois despois encontrámonos cos problemas. Nada máis. Eso é o que eu quería aportar da nosa emenda. Patricia. Sí. A mí aquí gustaríame ver a diferenza entre galiñas azuis e os puntos de atención á infancia, porque cando falamos dos puntos de atención á infancia, todos son excusas, atrasos e faltas de investimento, pero se medimos o apoio entre unhas e outras, gañan as galiñas azuis. Elas teñen todo garantizado, incluso as instalacións, e o pai parece condenado á súa sorte. En canto ao material, o Concello faise cargo totalmente do material, da súa compra, así como a realización do simulacro e a modificación do plan de autoprotección. Fai menos de un mes que se modificou o plan de autoprotección e se fixo o simulacro, iso pagado con fondos do Concello de Rodeiro. E aparte diso, tamén vou resaltar que o Concello estivo pagando as facturas a unha empresa dende o mes de xaneiro a marzo, para cubrir a falta de 2 educadoras. Así que 20.000 euros, como vostede pode comprender, non chegan, porque 20.000 euros só nos chega para pagarlle a unha mestra. E a outra, que facemos? Non lle pagamos. Vale, para finalizar o debate sobre esta moción presentada pola concelleira Patricia, decir varias cousas que a mí me parecen realmente interesantes. É dicir, cando o Partido Popular presenta unha iniciativa, do último que se acorda son dos vecinos e das vecinas de Rodeiro. Se nos fixamos nas 3 primeiras propostas, aparece 5 veces Pedro Sánchez e o Goberno do Estado. Esta é unha iniciativa claramente enfocada a desgastar outros gobernos
deixar de lado pois os veciños e as veciñas, que eu vendo a moción que presenta a concelleira, pois é unha moción que está pensando nas familias de Rodeiro, e vostede querelle facer unha réplica pensando en Pedro Sánchez, polo cal este tipo de iniciativas, pois a min, quero dicir, non me agradan dentro da política municipal, porque os que participamos en política tamén falamos de política de Estado, política autonómica, pero cando vimos ao pleno da Corporación Municipal que as únicas iniciativas que se presentan sea para desgastar un goberno do Estado sin aportar ningún tipo de proposta, pois pareceme que non está ben de cara aos veciños e ás veciñas da nosa localidade, porque a min abúrreme literalmente ver tantas veces a Pedro Sánchez e ao goberno de España nunha proposta que debería falar de nenos e nenas de 0 a 3 anos en Rodeiro. E seguindo falando sobre a proposta, aquí tamén enorgullecerse do noso goberno municipal, porque vostede está pedindo que aceleremos a inversión no edificio que vostedes tiñan para unhas butacas e ver películas, que tiñades para unhas aulas de informática, e agora, pois, alégranos tamén o voso apuro de que executemos un centro de día e un punto de atención infantil nel. Iso é unha boa noticia para Rodeiro, pero é grazas a este goberno. Non é grazas ao que vos fixestes, porque o que vos fixestes salía un palomar. E nós imos executar un centro de día e un punto de atención á infancia. Estamos traballando neso, pero nós aquí só levamos 3 anos. Vos non o destes feito en 12, dádenos algo máis de marxen. Estou seguro que cando nós cheguemos aos 12 anos gobernando Rodeiro vai ser outro. E mentre vos estabestes gobernando Rodeiro, pois seguiu, quedouse naquela etapa de Manuel Salgado que nos acompaña e Pepe Vence. Non se avanzou absolutamente en ninguna área de goberno. Seguindo no seu discurso sobre o financiamento da Xunta de Galicia, os veciños e as veciñas tamén deben saber que Taboada ten unha galiña azul, que Antardulla ten unha galiña azul, que en Chantada hai galiñas azuis, que en Lalín tamén hai galiñas azuis. Sabe canto poñen eses concellos para a atención dos seus pequenos e pequenas, para os nenos e nenas de 0 a 3 anos? Poñen 0 euros. Sabe canto está poñendo o Concello de Rodeiro? En torno a 80.000 euros. Polo cal, señora Cati, non nos faga perder o tempo defendendo a Xunta de Galicia, que non acompaña en termos económicos ao noso Concello, e só nos veña aquí falando de Pedro Sánchez. Onde están eses 80.000 euros? Quere que tamén lle diga onde están? Porque a información é boa cousa que a teña a xente, xa que, bueno, os bulos e por aí xa llos lanzades vos. Sabe canto devolveu a Xunta de Galicia ao Estado de fondos que viñan de Europa para atención á infancia de 0 a 3 anos? 22 millóns de euros. E sabe por qué? Que ainda se cadre o máis lamentable. Pois que a Xunta de Galicia quería que se pudera financiar con fondos públicos tamén entidades privadas. E o goberno do Estado, pois, dixo que non. Que pasa con eses 22 millóns de euros que non deu executado a Xunta de Galicia por incompetencia? Pois pasa que Rodeiro, os veciños e as veciñas teñen que poñer dos seus impostos 80.000 euros para o punto de atención á infancia, mentres que, reitero, a Xunta de Galicia financia o 100% en Taboada, nos mesmos marxes educativos, financia o 100% en Chantada, financia o 100% en Antardulla. Por poñer estes dous concellos limítrofes con nós como exemplo, porque son concellos da mesma dimensión, pero tratados de maneira moi diferente polo Partido Popular. Así que a seguinte vez que queira presentar iniciativas para defender única e exclusivamente os intereses da Xunta de Galicia, por favor, non nos faga perder demasiado tempo, porque o tempo que nós perdemos en discutir sobre Pedro Sánchez é tempo que non dedicamos á nosa xente. Moitas grazas. E pasamos á votación. Votos... Perdón, non teño un turno de palabra, de réplica. Non, porque son dous, como toda a vida, incluso cando eu estaba na oposición. Votos a favor un segundo. da emenda. Alberte, Patricia interviu 2 veces a parte de ler os acordos. A voceira da oposición interviu unha vez máis ler os acordos da emenda. Se non se me dá o segundo turno de réplica, pois dío, claramente. Pero é unha injusticia en toda regla. É unha injusticia. Quero dicir, se quere outro momento de réplica para defender os intereses de Rueda e desgastar a Pedro Sánchez e non falar dos nenos e das nenas, tómese o seu minuto de gloria, logo outra vez, sin problema. Moitas gracias. Non estou defendendo a Xunta de Galicia.
non é por nada, pero na moción menciónase 2 veces a Xunta de Galicia. Aquí sí que non se defende as familias de Rodeiro, nin aos nenos e nenas de 0 a 3. Na nosa emenda, no noso acordo de emenda, vale, fálase do que se lle reclama a todas as administracións, as 3, porque consideramos que a educación é o sumamente importante como para que todas as administracións aporten o seu grande area. E digo todas, vale? Entón, aquí fálase de instar a Xunta de Galicia que incrementa a financiación. Aquí tamén se fala de instar ao Goberno de España a que cumpla co que prometeu. Porque se non o prometera, vale, pero prometeu-no. Aquí tamén fala de instar a Consellería de Infancia que destina unha partida específica para cubrir o custo de material didáctico e os xoguetes empregados no PAI. E non diga que non os están pagando as familias, porque ao mellor este ano non os pagan, pero nos 2 anteriores sí. Sí, señora Patricia. E máis, dábaselle unha captura de pantalla de Amazon co que tiñan que comprar. Vale? A maiores do material que cada neno ten que levar, como é lóxico, para o seu uso no PAI. Ben, tamén se solicita rematar o local de arriba para que os nenos e as profesionais que dan as clases pois estean máis cómodas, claro que sí, porque teñen axudas concedidas, vostedes xa sabemos que van tarde con todo, porque así pasou co pabillón, e despois as cousas quedan como quedan. Hai unha axuda que remata o prazo para estar executado o 31 de outubro e que non teñen nin posto o primeiro ladrillo. Non sei que vai a ser desa axuda, vamos, nin sei que vai a ser dese centro asistencial. Tamén se fala de que solicitarlle ao Goberno que recapacite con novo decreto, porque cando en vez de 20 plazas teñamos 16, igual nos ven a vista a todos. O sea, isto non é protexer as familias, é que me fai gracia que me digan que isto é protexer a Xunta. Vamos, e se vostedes queren unha galiña azul, eu nesta moción non vexo nada de instar a Xunta de Galicia que dote a Rodeiro dunha galiña azul. Vamos a ver, hasta o 2023, os 12 anos anteriores gobernou o Partido Popular. Nunca na vida choramos un céntimo destinado á educación, pero xa sabemos como son vostedes. Moléstalles destinar diñeiro pois para o punto de atención á infancia, moléstalles destinar diñeiro para o mantemento do colexio. O sea, todo o que ten que ver con menores, todo o que ten que ver con infancia, para vostedes ten interés cero. Gracias. Patricia. Nada, non gobernamos máis. Reiteramos, Pedro Sánchez comprometeu 22 millóns que lle tuvestes que devolver por non nos dar xestionado, é dicir, é que eu pareceme un absurdo tan grande falar de 0 a 3 anos e, sobre todo, tamén que nos digan os que temos fillos na educación infantil e ímolos ter aquí en Rodeiro, na nosa localidade, nos servicios públicos do noso concello, que lle lo digan os que non nos tuveron, que non nos preocupa a infancia. Quero dicir, eu supoño que se isto se estuvera transmitindo neste momento, as familias estánse escarallando ca risa. Porque eso sí que é moi cómodo. Os que os levades a centros privados, criticados aos que defendemos os públicos, os que os levades a outras localidades, decides que nós somos os menos interesados na educación de 0 a 3 anos ou na educación local de Rodeiro, vale? Pois sí, señora Cati, é vostede a máis preocupada pola atención primaria, infantil e o resto das educacións públicas. É vostede a máis preocupada. E con respecto á demagoxia que vostede fai, déme unha explicación cando poda, de por que en Taboada é gratuito, en Antas é gratuito, en Chantada é gratuito, en Rodeiro temos que poñer 80.000 euros. Co mesmo goberno da Xunta de Galicia. Iso sí que sería un tema curioso de que lle explicara vostede á xente. E nós tamén nos tuvemos que poñer. Non, e nós tamén nos estamos poñendo. Pero que deberíamos defender todos os desta corporación é que a Xunta de Galicia trate de maneira igual a todos os concellos. E se un neno ou unha nena en Lalín ou en Chantada ten un servicio gratuito, pois aquí están pagando todos e todas as vecinas cos seus impostos.
E vostede debería defender que os impostos dos veciños de Rodeiro provaen dedicados a temas que non son competencia municipal. E consideramos que tamén é de xustiza. Despois, esa preocupación por un xoguete que levamos os que utilizamos o punto de atención á infancia por consenso e porque estábamos de acordo en que aportar un xoguete, pois estábamos de acordo. A ver, vostede non se enfade, porque eu non me enfadei. E eu son un dos usuarios. A vostede non lle preocupa, porque se en Lalín, nas vosas épocas, ou donde os levabades vos, pois non había que levar nada, nin pagabades nada e tal, cousa que foi mentira na súa época, pois alá vostedes. Pero quero dicir, nós a atención que temos sobre a infancia, os que utilizamos o servicio, é impecable por parte das traballadoras municipales, impecable, e por parte da Consellería Delegada tamén é un traballo impecable. É ben desarrollado, en plazo e forma. Non volveron quedar rapaces fora a pesares da gran demanda e da gran natalidade que estamos. Falamos, se queredes, da vosa época. Cantos quedaron fora algún ano? E a vosa preocupación foi moitísima, foi moitísima. Porque é un problema que tedes vos, que eu fixen a oposición 10 anos e sei como xestionabades, e vos tamén, estou seguro, que tanto vostede como Luís López tamén sabedes como xestionastes. O que pasa é que non o podedes dicir. E con respecto ao edificio polivalente, este goberno que ten un proxecto de financiación para rematalo e ter ali un centro de día, o que vai tarde. Vos fostes os apurados. Vos jo vos o Palomar, eso sí que foi apuro, 12 anos ali, caendo parte do edificio, eso sí que foi un grandísimo traballo e con apuro, que vos en 12 anos destes un servicio espectacular. As Palomas, moitas grazas. Votos a favor da emenda do Partido Popular. Abstencións con respecto á emenda do Partido Popular. Votos en contra á emenda do Partido Popular. Queda rexeitada co voto de calidade do alcalde en funcións. E agora pasamos a votar a iniciativa. Votos a favor da moción presentada en defensa dun financiamento xusto para o punto de atención á infancia. Votos a favor. Abstencións, votos en contra. Queda aprobada esta iniciativa. Pasamos ao cuarto punto da orden do día, moción do Grupo Municipal do Partido Popular relativa á perda do incremento do financiamento ofrecido pola Xunta de Galicia para o Servizo de Axuda no Fogar. Ten a palabra Cati Somoza, portavoz do Partido Popular. Ben, gracias. Paso a ler os acordos. O Grupo Municipal do Partido Popular de Rodeiro propón a adopción por parte do Pleno da Corporación Municipal de Rodeiro dos seguintes acordos. Primeiro, que a Corporación Municipal de Rodeiro demande a comparecencia pública en pleno do alcalde José Luís Camiñas para que dea as explicacións correspondentes por a falta de solicitude do incremento de financiamento do SAF ofrecido pola Xunta de Galicia, que derivou na perda de 180.000 euros para os próximos 3 anos. Segundo, que o Concello de Rodeiro implemente o financiamento do SAF nos citados 180.000 euros para os próximos 3 exercicios a través de fondos propios ou artellando as medidas económicas que considere oportunas para evitar prexuízos aos usuarios e ás persoas que se atopan na lista de agarda deste servizo. Ben, traemos esta moción que fala de dúas cuestións. En primeiro lugar, fala moito da xestión deste goberno bipartito. En segundo lugar, fala tamén da importancia que este goberno lle dá ás políticas sociais e a atención ás persoas maiores e dependentes de Rodeiro. Porque cando se perde unha oportunidade de financiamento de preto de 180.000 euros para o Servicio de Axuda no Fogar, estamos falando dunha falta gravísima de xestión que ten consecuencias directas sobre un dos servicios máis sensibles que presta este Concello. O goberno bipartito deixou pasar a oportunidade de recibir preto de 180.000 euros para o Servicio de Axuda no Fogar nos próximos 3 anos. Unhos cartos que estaban dispoñibles, que prácticamente todos os concellos de Galicia solicitaron e se beneficiaron, e son 5 concellos en Galicia os perderon. Rodeiro, un deles. E iso entendo que merece explicacións.
Desde o Grupo Municipal do Partido Popular solicitamos que o alcalde, unha vez se reincorpore da súa baixa, compareza e dé as explicacións oportunas. Facémolo dende o máximo respeto á súa situación personal, pero tamén desde a convicción de que os nosos maiores, as persoas dependentes e as súas familias merecen coñecer os motivos polos que o goberno de José Luís Camiñas perdeu esta oportunidade. O prazo para presentar a solicitude transcorreu cando a alcaldía estaba operativa, co alcalde exercendo as súas funcións. A área de servicios sociais está xestionada polo Grupo Municipal Socialista, dentro deste goberno bipartito. Por iso, entendemos que o alcalde debe asumir a responsabilidade política de explicar o ocurrido e ofrecer solucións para que esta perda de 180.000 euros non recaia sobre os usuarios do SAF, nin sobre as familias. Aquí os feitos son claros. A Xunta incrementou a financiación do Servicio de Axuda no Fogar con 150 millóns de euros adicionales, pasando de pagarlle aos concellos 12 euros a hora de servicio a 18 euros a hora de servicio. Abriuse un prazo para solicitar esta mellora. 308 dos 313 concellos galegos presentaron a solicitude. Rodeiro, lamentablemente, foi un dos 5 que non o fixo. Esta é a triste realidade. O PP, o Grupo Municipal do Partido Popular, no pleno pasado do mes de maio, preguntoulle ao alcalde se solicitaran este incremento. Ademais, a resposta do alcalde foi moi clara. Non, sin darlle ninguna importancia. Polo tanto, eso derivou en que, repito, se perderan 180.000 euros e con todo o que iso conleva. Porque non é só a cifra o que se perdeu, non son só 180.000 euros, é que se perdeu capacidade económica para atender a persoas dependentes, aos maiores que o solicitaron e que seguen en lista de agarda esperando a ter o servicio. Perdeuse capacidade económica para poder aumentar horas de servicio aqueles maiores e dependentes aos que se lle está prestando menos horas das que lles corresponde e das que teñen concedidas. Repito, perdeuse capacidade económica para dar un servicio a persoas, a veciños nosos con nomes e apelidos, porque aquí coñecémonos todos. Perderonse cartos para poder atender en fin de semana a quen non está recibindo o servicio. Perderonse cartos, en definitiva, para o cuidado de quen o merece todo, porque xa traballou e contribuíron a crear o rodeiro que hoxe disfrutamos nós e os nosos fillos. E que agora, por mor de idade ou dunha enfermidade, necesitan da axuda deste concello. E perderonse cartos destinados a aliviar o peso que sufren 40 e pico familias de Rodeiro que teñen o seu cargo algunha persona maior ou dependente con grao recoñecido e sen recibir o servicio axeitado. E todo isto perdeuse simplemente por non presentar unha solicitude, un papeliño, como lle gusta dicir ao alcalde José Luís Camiñas, que hoxe non está aquí presente, pero un papeliño que levaba 5 minutos presentalo. Eses 5 minutos que caros lle saliron aos veciños e veciñas de Rodeiro, desde logo. E os prexudicados, pois non somos nós, os concelleiros, nem os que estamos hoxe aquí. Os prexudicados son os usuarios, os que decía antes, lles podemos poñer nomes e apelidos, porque aquí coñecémonos todos e todas, gracias a Dios. Os prexudicados son as persoas maiores, os prexudicados son as familias. E decía vostede antes, por que Antas ten Galiña Azul e Rodeiro non? Eu digo ya ahora, mentras Antas, Agolada, Taboada, Piñor de Cea, Dozón, Lalín, Vila de Cruces, Silleda e así hasta 308 concellos galegos van recibir estos cartos. Por que Rodeiro non? A resposta é ben sinxela. Non lles importan as políticas sociales. E chegados a este punto, lóxicamente, presentamos esta moción, porque queremos pedirlles dúas cousas razonables. Primeiro, que o alcalde, cando se incorpore, explique públicamente o que ocorreu, porque os veciños teñen dereito a saber. E
E segundo, que o Goberno deste Concello busque solucións para destinar 180.000 euros a ese servicio, con fondos propios ou con axudas de outras administracións, pero evitando que quen paga as consecuencias da súa mala xestión sean os dependentes, as persoas maiores e as familias, as que, como dixen antes, lle podemos poñer nomes e apelidos. Gracias. Ten a palabra Begoña Vázquez. Ben, o primeiro que quero dicir é que estamos falando de probablemente o servicio máis sensible do Concello, que é o de Servicios Sociais, co cal pediría un pouco de rigor e de coherencia cando falamos, porque falamos de persoas maiores, de persoas dependentes e das súas familias. Entón, hai líneas da súa moción que me costa digerir. Leo textualmente: o 56% dos dependentes do municipio están inscritos para incorporarse á axuda no fogar, pero o Concello manténos en ningunha previsión na lista de agarda e a perda destes 180.000 euros vai impedir que se beneficien deste servizo. Igual son eu a que non entende ben, pero o Concello aporta un alto porcentaxe do custo por hora do servicio. Isto é así desde hai anos, é así hoxe e vai seguir sendo así. Co cal, o que non imos a asumir é que se diga que isto vai impedir que se beneficien deste servicio algúns usuarios. Co cal, eu neste xogo non vou entrar. O que sí que vou dicir é que é certo que creemos que a Xunta debería financiar íntegramente este servizo, porque así lle corresponde, que o noso compromiso, que é claro, é seguir traballando para que ningún usuario vexa reducida a atención que recibe, e vamos seguir reclamando unha financiación que creemos xusta e queremos que sexa estable e suficiente para este servicio que é tan esencial. Nas últimas semanas realizáronse varias valoracións sobre o servicio de axuda no fogar e, como o Goberno consideramos que máis alá de declaracións políticas que só buscan titulares, a veciñanza merece coñecer cal é a realidade do servicio. E a realidade é a seguinte: hai 37 persoas que reciben atención directa mediante o servicio de axuda no fogar prestado por personal municipal. Hai 15 persoas de grado 1 e 2 que reciben atención a través da prestación económica vinculada ao servicio, que se coñece como a libranza. E isto significa que todas as persoas que teñen o dereito recoñecido de dependencia dispoñen dunha resposta asistencial, ben sexa na súa casa a través da asistencia no domicilio ou ben a través dunha prestación económica. O obxectivo do Goberno é, ademais de incrementar as horas no servicio, é garantir que ningunha persoa dependente este na súa casa sin atención. Pero isto non foi sempre así, porque podemos remontarnos ao ano 2020, donde os datos eran ben diferentes. Había 3 persoas de grado 3 sin atender, 17 de grado 2 sin atender e 24 de grado 1 sin atender. É dicir, 44 persoas con dependencia recoñecida. 3 delas cunha dependencia severa estaban nas súas casas sin atender, de ningún xeito. E o que podemos ver é que hoxe esta realidade é diferente. Co cal, o resumo é que creemos que hai unha boa atención no servicio, que evidentemente pode ser mellorada, pero que non hai nada que lle impida a ninguna persoa que entre na lista de agarda estes días que vai a ser atendida. E de momento nada máis. Vale, eu... A ver, como yo podo dicir sin que sexa tan irrespetuosa a miña resposta como o que vostede manifesta tanto públicamente como na propia iniciativa. Dicir, o Pleno da Corporación sempre está presidido por un alcalde, neste caso en funcións, está presidido por o alcalde en funcións porque todos sabemos cal é a situación no ámbito sanitario do alcalde, José Luis Camiñas. Dicir, eu aquí fixen oposición pois por bastantes anos, 2 legislaturas e media. E durante ese tempo, quero dicir, o respeto meu hacia o Partido Popular, pero tamén do Partido Popular, en términos persoais, hacia min ou hacia nós, os que facíamos a oposición, sempre, ou maioritariamente, foi moi respetuoso. Pero non digo meu solo hacia vós, sino o do Partido Popular tamén hacia os membros e compañeiros da oposición. O que non entendo é que Ati Somoza,
como vostede non dá traballado nin elaborado iniciativas que verdadeiramente vayan no enfoque claro hacia o benestar dos nosos veciños e veciñas, propostas que melloren a vida da xente, e ten que ir ao barro da política municipal. Non sei se é algo de contagio da política do Estado, liderado esa forma rastreira de facer política liderada por o señor Feijóo, ou é por iniciativa propia, ou que lle sale xa a vostede de dentro directamente, pero eu sí que lles pediría, por favor, como alcalde en función neste momento, que se respete as vidas persoais dos que formamos parte da corporación municipal e dos que non a formamos tamén, faltaría menos, dos veciños e das veciñas por encima de todo, pero da nosa tamén, porque cando nos faltamos ao respeto, cando unha persona que está cunha baixa médica lle exiximos explicación nun pleno cando sabemos que non pode vir, cando atacamos al José Luis Camiñas moito máis neste período de baixa que o facemos habitualmente cando está en período de alta, porque se entro nas súas redes sociales ou nos medios de comunicación, vostede mencionou máis a José Luis Camiñas durante a baixa que cando estaba exercendo o goberno, polo cal a min eso parece unha indecencia política, polo cal sí que lles pediría que deixen o barro e que se centren nas iniciativas e nas propostas, porque aparte tedes un goberno, e digo tedes, o Partido Popular, conformamos un goberno que sabe escoitar, que sabe cando lle chegan iniciativas e propostas que favorecen, que van ao cerne da nosa cuestión, que é a vida das persoas, atendémolas, apoiámolas e desarrollámolas. Polo cal, non sei cal é a teima, probablemente se cadra é porque vos considerades que se presentades iniciativas e de mellorar este goberno municipal, polo cal vos decides, non vamos presentar iniciativas e vámonos insultar ou vámonos degradarlles as súas vidas persoais. Polo cal, deixen, neste caso, de falar de José Luis Camiñas, que está de baixa médica e sabe vostede de sobra cal é a motivación, porque se me dixera vostede rompeu un dedo dun pé, tampouco lle pasa nada por soportar unhas críticas. Bueno, se rompera un dedo dun pé, pois probablemente non estuvera nin tampouco de baixa, ou estaría exercendo. Así que aquí, como vostede dixo, conocémonos todos, sabemos todos cales son as nosas situacións persoais, e se quere facer algún tipo de ataque, pois aquí estou eu para poñerlle o lombo neste momento, mientras non estea de alta o alcalde, bueno, digo eu, e o conxunto dos compañeiros do equipo de goberno. E dito eso, con respecto á súa primeira proposta de comparecencia, como se se pudera ter un pleno sin o alcalde presidindo. E despois, con respecto ao tema de financiamento, Rodeiro non vai ser humillado pola Xunta de Galicia. É dicir, a Xunta de Galicia ou financia o servicio ou se cadra vai no ter que vir a ofrecer el a Rodeiro, porque aquí cada un, as pistas correspóndenos a nós, non dixemos exigir nada a nadie. Hai numerosos servicios que nos corresponden a nós directamente, pero a financiación, porque nós ofrecemos o servicio a calquera administración pública, ofrecemos, já estás ofrecendo, é moito mellor que cando vostedes o ofrecían, moito mellor, porque agora polo menos a nós non nos morren persoas de grado 3 sin atención. Eso só pasaba na súa época. Esa era a realidade de servicios sociales na súa época. Persoas de grado 3 totalmente vulnerables nas súas camas, sin atención ninguna. Cantas hai hoxe? 0. Cantas hai hoxe de grado 2? 0. E como ben dixo Begoña Vázquez, na súa época, ou en abril do ano 20, que cando vostede se escaqueou da vida política, deixou 3 persoas dependentes de grau máximo sin atención, 17 de grau 2 e 24 de grado 1. Aquí están todas atendidas en base a unha libranza ou atención na casa, pero todas as de grau 3 e de grado 2 teñen atención tamén domiciliaria. Por lo cal, aquí as comparativas sempre deixan en mal lugar ao Partido Popular. Non sei por qué. Porque, supuestamente, según vostede, gobernaron tan ben que non atendían nin as persoas máis vulnerables do Concello. Con respecto ao financiamento do SAF, o outro día nunha reunión con alcaldes decía un deles, e non era de Unidade por Rodeiro, porque non hai alcaldes
fora de Rodeiro, de Unidade por Rodeiro. E do Partido Socialista hai poucos, con isto non quero dicir nada sobre quen o dicía, pero imos por Castilla, os concellos non poñen nada para o SAF. Imos a Extremadura, hai diputacións que poñen financiamento para o SAF. Pois iso é o que din alcaldes que non son do PSOE nin de Unidade por Rodeiro. Mire vostede de que partido poden ser. E aquí, a Xunta de Galicia, os cartos tenos que poñer o goberno de Rodeiro. Home, nós consideramos que non. Consideramos que non debemos ter pleitesía cunha administración que non financia os concellos e, sobre todo, os pequenos, como nos corresponde. Polo cal, se queredes acompañarnos nesa reivindicación de que o goberno do Estado poña o 50% como exixe a lei, e que o está poñendo, e a Xunta de Galicia poña o outro 50%, este goberno vai executar os servicios, sin problema ningún, porque o que máis nos gusta, e o que máis ven dentro de nós, pois é atender ás persoas. Pero a financiación, os cartos, non poden salir dos impuestos dos veciños e das veciñas, porque temos poucos, e ben nos compren, como para pagarlle á Xunta un servicio que é obligatorio que o poña ela. Polo cal, se quere tamén, para como quedalle un turno de réplica, e para que non teña a consideración de que me deixo datos para a última e poda tamén replicalos se considera oportuno, voulle dar tamén outro dato. Antes aprobamos ou levamos á Comisión de Contas a conta xeral. Sabe canto invertiu este goberno no capítulo, na partida 231? De seguro que sabe que é de servicios sociales. No ano 2025, 478.985,79. Sabe que foi o outro día, na conta xeral, o último ano que vostedes estuvestes gobernando, que foi o 2022, 401.131.044. 77.854,35 euros menos, señora Cati. Pero, supuestamente, a atención social está peor que na vosa época. Os datos acreditan o contrario, as persoas están atendidas. Poñemos máis recursos, pero a señora Cati invéntanos que está todo moito peor, que está todo degradado, que a xente... Sin máis, ten o segundo turno de réplica, Cati Somoza. Gracias. Ben, como os vexo os dous, tanto o alcalde en funcións como a portavoz socialista, entrando en pánico e apuntándome a min para non dar a cara ante as familias de Rodeiro, a ver como explican isto. A realidade é que o goberno de José Luís Camiñas perdeu 180.000 euros que a Xunta lle concedía a Rodeiro solo por un papeliño de 5 minutos para o servicio de axuda no fogar. Nese nivel estamos. En serio me van dar a min leccións de humanidade? En serio que sí? Vostedes pretenden facelo? Tamén pretenden que lles aplaudamos a boa xestión, claro. Hombre, están en condicións de eso. Repito, máis de 40 familias con nomes e apelidos do noso concello necesitan mellorar a axuda nos seus fogares para as tarefas máis básicas e quedaron sen 180.000 euros. Por que en Lalín sí, en Agolada sí, en Antas de Ulla sí, en Taboada sí, en Piñor de Cea sí, en Dozón sí, e por que en Rodeiro non? Por que? Pois porque, moi sencillo, temos o peor goberno da historia de Rodeiro en políticas sociais. Sí, vostedes, que van sentando cátedra por aí adiante, non souberon encher un formulario, só tiñan que facer eso, e non souberon facelo. E eso non o expliquen a min. Eu xa sei como son vostedes e como se comportan. Eu non son importante nesto. E se me insultan, non pasa nada. Teño bolombo para levalos, pero quero que yo expliquen ás familias e á xente de Rodeiro. Se non son capaces de defender á xente, mal vamos. Vostedes que piden financiación para o punto de atención á infancia, vale, hai unha línea de axudas e non da Xunta con fondos do Estado, precisamente, e non son capaces de solicitala, despois venen con mocións reclamándolle financiación para o pai. Agora, unha línea de axudas, o sea, un convenio da Xunta que permitía ampliar de 12 a 18 euros a hora para un servicio
moi sensible, como vostedes dixeron de Rodeiro, claro que sí, é sensible para todos, pero moito máis para esas familias que teñen que están soportando cada día, horas e horas, atendendo a esas persoas maiores. Repito, non son quen de presentar unha solicitude que leva 5 minutos. O sea, que non son 180.000 euros calquera. Vostedes, que cando hai convocatorias non as presentan, despois veñen dicindo que a Xunta é a que ten que asumir o servicio de axuda no fogar. Pero vamos a ver, se vostedes o rechazaron, se non presentaron nin a solicitude. E voulles a dicir unha cousa, en relación coa mellora do servicio. As listas do servicio de axuda no fogar cas persoas valoradas mudan semanalmente. O feito de que a día de hoxe non haxa ninguna persona de grado 3 non significa que dentro de 2 semanas haxa persoas de grado 3. Con que lle van a dar o servicio? Con que? Con que? Con nada. Dígame só unha cousa que melloraron desde que están vostedes no goberno. Unha sola. O servicio dá igual que hasta ahora. Non se lle dá, porque as horas están cubertas cos que xa están dados de alta. Que me está contando? Estos 180.000 euros poderían ir destinados para eso. Esa é a realidade. Esa é a realidade. E a realidade que vostedes están dicindo é que, ao mellor, fai 8 anos ou 7 anos ou os que sean, había máis persoas de grado 3 no noso concello, que afortunadamente hoxe non son tantas. E por iso están cobertos. Pero non depende de ningunha política que vostedes melloraran, de nada, de ningunha proposta que vostedes melloraran, de ningunha, porque realmente non melloraron nada. Ao revés, tiñan unha oportunidade histórica de poder melloralo con 180.000 euros e perderona. Perderona por unha negligencia. E despois, en relación con que facemos política con este tema. Sí, claro que facemos política con este tema e con todos os temas, pero facemos política útil, porque a política consiste precisamente en fiscalizar a acción do goberno e defender os intereses dos veciños e veciñas. E cando se perde unha oportunidade deste tamaño, comprenderán que teremos que decilo e teremos que reclamarlle responsabilidades a quen corresponda. E non mesturen as cousas. Nós non cuestionamos ningunha baixa médica de ninguén, Dios me libre. Nós o que cuestionamos é perder 180.000 euros para o servicio de axuda no fogar. E por iso pedimos explicacións ao alcalde. Ou consideran vostedes que non merecen respeto as máis de 40 familias dependentes e maiores que seguen esperando por unha mellora na atención do servicio de axuda no fogar? Pois nós, o Grupo Municipal do Partido Popular, exiximos respeto para esas máis de 40 persoas dependentes e as súas familias, que son quen están soportando as consecuencias da mala xestión deste goberno bipartito. O respeto ás persoas non é o que está en discusión. O que está en discusión aquí é a responsabilidade política. E esa responsabilidade política non colle baixa. Lle pese a quen lle pese. Gracias. Bueno, fíxese se temos respeto. Fíxese se temos respeto que, como dicía na intervención anterior, están todas atendidas. E non temos pánico. E a explicación que temos que darlles é esa, que todas as familias ou todas as persoas dependentes están sendo atendidas. E vai seguir sendo así. E isto é extensible tamén a todas as que vayan entrar na lista de agarda. Non vai haber ningún cambio no servicio. E insisto, que este goberno vai seguir traballando para conseguir unha financiación xusta. O que non queremos son esmolas da Xunta. A Xunta ten que se facer cargo das súas responsabilidades e ten que financiar o servizo de maneira integral. Porque ben sabe que para os concellos pequenos como Rodeiro xa bastante lle chega ao concello con pagar as nóminas e xestionar o servicio, que non é nada fácil. Entón, nesa línea na que imos seguir. Vale, para concluir, explicar unha cousa que é moi básica de funcionamento do propio SAF, porque senón, quer dizer, a señora Cati, despois de 10 anos no grupo de goberno, non a logrou entender, e vou intentar explicarlle eu. Eu, como xa dixen antes, os cartos, quer dizer, nós o ano pasado gastamos na área de servicios sociales 479.000 euros, 80.000 prácticamente máis co Partido Popular.
Pero aínda que se puxera medio millón de euros máis nesa partida, nós non podemos mellorar o servizo desa maneira. A Xunta de Galicia dispón de certas horas que nós estamos empregando a día de hoxe no noso Concello. Recordarase ben o alcalde Luís López no seu tempo, cando a Xunta de Galicia lle ofreceu ampliar en horas este servizo e nunca se materializou. De feito, a Xunta de Galicia acabou na retirando e mandarías para algún concello. Pregúntelle cando acabo o pleno se isto que lle estou dicindo é verdade a Luís López, porque vostede parece que estuvo gobernando pero non estaba ao mesmo tempo. Polo cal, señora Cati, os veciños e as veciñas de Rodeiro nin melloraron o servizo antonte nin o van ver penalizado mañá. De feito, isto trátase de persoas. E os datos así o acreditan. Neste momento, é máis. Vai un día polos servizos sociales a ver se lle explican de como funciona isto e de cal é a situación real hoxe. E se tal, busque informáticamente como estaba cando vostedes gobernaban. E así xa non yo teño que dicir eu, nin a señora Begoña Vázquez. Así xa vostede verá e darase de cuenta de que no seu, como dixen antes, no seu momento había 44 personas sin ningún tipo de atención e hoxe non hai ningunha. No seu momento, por desgracia, morrían personas nas camas sin atención ningunha. E hoxe están todas as de grau 3 e 2, sobre todo, que son as que máis graves están todas atendidas. E aquí, eu, como alcalde en función neste momento, quero felicitar o traballo que se fai dentro de servizos sociales. Da parte política, que é a que executa as directrices, e da parte laboral, que temos uns traballadores dun nivel moi alto, ao cal tamén estamos agradecidos. Pero isto vai de persoas, non vai de demagoxia, donde ides quitar os cartos, pero como se non lle estuveramos pagando ás traballadoras. Non lle estamos pagando. A vostede están chamando por teléfono algunha persona de grau 3 que estea sin atender. É que falar, dixo aquí, máis de 40 familias podían ser beneficiarias de non sei que cartos da Xunta de Galicia. Pero onde están esas 40 familias que se verían beneficiarias? De cales son? Que íbamos entregar en cheques. Sin máis, señora Cati, como lle dixen antes, isto vai de persoas, e as persoas hoxe están ben atendidas, por sorte, polo Departamento de Servicios Sociales, e por desgraza na súa época os datos son os que son. Isto non vai de insulto nin de ataques, porque dixo antes, vostedes poden nos insultar, nunca a insultei, nin merecería ser insultada. Faltaría máis. Somos bastante respetuosos, faltaría máis. Discrepo políticamente das súas iniciativas e discrepei de que morrera xente de grau 3 nunha cama tumbada, lóxicamente, sí, nese momento sí que discrepaba do Partido Popular, pero non me fixo falta nin mentir nin facer demagoxia, porque a realidade dos datos, e as familias así o decían, non era algo que Alberto Lamazara na oposición inventara. Votos a favor da moción do Partido Popular, votos en contra da iniciativa do Partido Popular, queda rexeitada. Punto número 5 da orden do día, moción do Grupo Municipal do Partido Popular relativa á adhesión urxente ao convenio de limpeza de franxas secundarias e vías municipais coa Xunta para a prevención de lumes forestais. Ten a palabra a portavoz do Partido Popular, Cati Somoza. Gracias. Paso a ler os acordos da moción. O Grupo Municipal do Partido Popular propón a adopción por parte do Pleno da Corporación Municipal de Rodeiro dos seguintes acordos. Que o Concello de Rodeiro elabore, coa maior urxencia, o Plan Municipal de Limpieza de Franxas Secundarias para eliminar a biomasa da contorna de todos os núcleos de poboación nun ratio de, alo menos, 50 metros. Que o Concello de Rodeiro se adhiera de inmediato ao convenio da Xunta de Galicia e da empresa pública SEAGA para beneficiarse da súa axuda na limpieza das franxas secundarias dos núcleos rurais.
que o Concello de Rodeiro acometa con medios propios os traballos de limpeza e roza das faixas secundarias e das vías municipais en caso de que non poidan ser realizados por SEAGA, pola tardanza en adherirse ao citado convenio, e que o Concello de Rodeiro se comprometa a crear unha brigada municipal de extinción de lumes forestais en colaboración coa Xunta para o próximo ano 2027. Ben, esta moción o único que pretende é protexer aos veciños e veciñas de Rodeiro, unha vez máis. Falamos da prevención de incendios, unha amenaza que ronda cada verán e sorpréndenos a actitude deste goberno bipartito. A Xunta puxo a disposición dos concellos un convenio con SEAGA dotado de 25 millóns de euros para colaborar na limpieza de franxas secundarias e das vías municipais. Unha oportunidade extraordinaria para reforzar a prevención, para contar con máis medios e para aliviar a concellos e particulares no aplicamento da obriga de xestionar a biomasa nas faixas secundarias. Só 2 concellos da provincia de Pontevedra están sen adherirse. Igual que no caso do SAF, neste caso, Rodeiro tamén un deles. Todos sabemos que somos un concello rural, forestal e gandeiro, onde a prevención non é unha opción, é unha obriga. Onte mesmo se rexistrou un incendio na parroquia de Negrelos. Na pasada primavera tamén se rexistraron outros 3. Non chegaron a ser de gran magnitude, pero se chegan a ser preto de lugares como podería ser Cristimil, Senra da Riba, Cervenza ou mesmo Santa Mariña ou outros moitos que teñen preto deles monte e maleza, os veciños e veciñas sentirían medo segurísimo, sentiríanse desprotexidos segurísimo. Con isto non quero decir que sexa responsabilidade do Concello, pero sí é responsabilidade do Concello dotar dos medios dispoñibles e facer uso deles. E por causa dunha nula xestión deste goberno de partido, pois os medios son os que son. Entón, desde o Partido Popular pedimos que se aproveiten todos os recursos públicos, xa que están financiados pola Xunta e postos a disposición dos concellos. Porque renunciar a esa colaboración significa renunciar a medios para protexer a persoas, a vivendas, a explotacións gandeiras e tamén ao noso patrimonio natural. Entón, pedimos a este goberno bipartito que asuma a responsabilidade de executar cos seus medios as rozas necesarias. E, por último, propoñemos que para o ano 2027 se recupere unha brigada municipal de prevención e extinción en colaboración coa Xunta de Galicia. Porque consideramos que colocar bandos recordándolle aos propietarios as súas obrigas está ben, pero non é suficiente. E menos cando o Concello ten sen facer a parte que lle toca a él. É o primeiro que incumple. O Concello tamén ten responsabilidades. Desde logo que un Concello debería de liderar, debería de planificar, debería de coordinar e, sobre todo, debería de axudar e aliviar aos veciños e veciñas de Rodeiro, que para eso está. E, como xa dixemos nas 2 mocións anteriores, perderonse fondos do PAI, perderonse fondos para o SAF e perdense tamén fondos para protexer os veciños en materia de incendios. Gracias. Begoña Vázquez, ten a palabra. Ben, bueno, sobre esta moción, comentar que dende o Concello solicitouse a adhesión ao convenio do que vostede fala con SEAGA, que tamén se está a ultimar o Plan Municipal de Limpezas de Franxa para traelo a pleno e tratar de aprobalo. E, entón, bueno, con respecto á moción, hai varios puntos que xa se fixeron ou se está traballando neles, pero, bueno, aí Alberto ten un pouco máis de información. Sí, algo máis de información teño sobre as faixas secundarias. O presidente Rueda, o 9 de setembro de 2025, prometeu que as iba a facer a administración pública en concellos de menor de 10.000 habitantes. Cati Somoza, cando se dé de conta de que Rodeiro ten 2.000 e pico, seguro que cambia a opinión sobre o presidente Rueda e sobre a Xunta de Galicia, porque nós temos menos de 10.000, Claro, isto foi no Parlamento nunha comparecencia sobre os incendios que asolaron Galicia o ano pasado. É un compromiso da Xunta de Galicia, pero vostede aquí, como non está para defender os intereses de Rodeiro, como só está para defender os do Partido Popular, pois quere que nós desbrocemos tamén as franxas secundarias e así evitar que a Xunta de Galicia pois faga o seu traballo. O que me pregunto é, para que queremos a Xunta de Galicia? É que se cae que disolvela.
Eu considero que non, sobre todo pola miña condición ideolóxica, pero, según o Partido Popular, para a atención aos menores o Concello, para a atención aos dependentes o Concello, para a atención contra a loita contra os incendios o Concello. O disolvede a Xunta de Galicia, que debe ser un espacio de colocación de xente do Partido Popular. Bueno, vostede está colocada, pero pola Diputación de Pontevedra. É dicir, dependendo en que momento esteades gobernando, colocades a xente nun sitio ou noutro. Que tamén, quer dizer, Rodeiro di que perdeu 180.000 euros polo SAF, pero ganou 170 no seu salario, así que non é todo perdido desde que nós gobernamos. Volvendo ao tema de contraincendios, refiérome, algunha vez, mirada a Xunta de Galicia, ese ente de colocación, decídelle que Rodeiro tamén está no mapa, que é un concello de 2000 e pouco habitantes no interior do país, e que quere que se cumpran as palabras que se din no Parlamento. Porque é que senón, dicir, moitas veces, claro, falamos de absurdos aquí. Despois, con respecto á solicitude de convenio. Señora Cati, eso está feito. Con respecto a aprobar o plan contra incendios. De maneira urxente, di a señora Cati, cuidado, que non é un tema menor. Ela di de maneira urxente. O Partido Popular o SEADA entregoulle un documento que era o plan contra incendios no ano 2019. Aprobástelo. Luís López, señora Cati Somoza, que sabemos do plan contra incendios que este ente vinculado á Xunta de Galicia vos entregou no ano 2019. E vou traer impresos, son 300 follas. Sei que se vos facían moitas. Pero por que non o aprobastes? Porque ao mesmo tempo que o tuvestes aí abandonado, exixides a este goberno que en 2 anos o elabore e o aprobe. Vou vos dar unha mala noticia, que se vai aprobar a curto prazo o noso documento de plan contra incendios, que vos non destes aprobado, a pesar de que vos fixo o SEADA e vos entregou no ano 2019. Eu cada vez entendo máis porque vostede abandonou o goberno no ano 2020. Era unha perda de tempo, total, nada non facemos. E con respecto ao que tamén vostede fala de brigadas municipales, Manuel Deza sabe, porque estuvose traballando estes días, neso que temos 2 na Latiza disponibles para vixiar o noso concello, que estarán disponibles a partir desta semana, se mal non recordo, ou xa están aí. Polo cal, señora Cati, ou membros do Partido Popular, unha iniciativa máis que intenta protexer o Partido Popular ali do onde sexa, neste caso, pedirlle ao Concello de Rodeiro que desbroce as franxas secundarias cando en setembro se compromete a facelo Rueda. Pero aquí de Rueda non falamos nada, Aí se fora o goberno, se se chamara Pedro Sánchez en vez de Alfonso Rueda, así, sí, aí metiámolo con calzador 4 ou 5 veces na iniciativa, non? Pero como se chama Alfonso Rueda, e é dos nosos, pois aquí non, aquí sacámoslle responsabilidades á Xunta e metémoslle ao Concello. É dicir, que o Concello non fai nada. Moitas grazas. Eu tamén tiña unha pregunta, Cati, como que facían antes? Porque cando nós chegamos aquí, había un trator reventado por meter un taller, unha derguazadora cas cuchillas rotas e o cabezal roto, que non funcionaba. 3 derguazadoras e unha estaba no taller que non funcionaba. Agora hai a derguazadora de arrastre estaba rota, perdida, tiña o seixe roto, estaba ali. E unha derguazadora tirada entre as silvas en río, abandonada, que xa tapaba as silvas, en río. Eu digo, como que o facían? Porque hoxe temos 5 derguazadoras de brazo, de mágoa. Un cabezal novo con cuchillas, un cabezal novo con cadenas, unha derguazadora de arrastre totalmente reparada, un trator que se reparou, que era o que había de vello, e un trator funcionando cada brazo. Pero está todo reparado e funcionando. Antes, cando chegamos aquí, non funcionaba ninguna. Como que o facían esas cuadrillas do ayuntamiento? Non sei se o facían con unha fouce, porque senón... Ten a palabra a portavoz do Partido Popular, Cati Somoza. Gracias.
En primeiro lugar, cando se solicitou a adhesión ao convenio? Pódenme responder? Con que fecha? Xa terminou. No, pero se me pode responder. Bueno, da igual, é indiferente. No pleno do mes de maio, non, Rodeiro non estaba adherido ao convenio de desbroces da Xunta de Galicia. Esa é a realidade. O prazo para beneficiarse deste convenio remataba o 21 de marzo. O 21 de marzo. Estamos no mes de xullo. No mes de xullo. Pouco me importa que me digan que agora xa se adheriron. Vale, fai poucas semanas o titular na prensa era solo 2 concellos da provincia están sen adherir. Rodeiro e Vila de Cruces. Unha vez máis, chegando tarde. Esos son os seus plazos. E despois, ai, Alfonso Rueda, ai, Alfonso Rueda, ai, Alfonso Rueda, ai, a Xunta non manda, ai, a Xunta non dá. Perdón, levan perdido 3 axudas neste pleno, 3 de 3. Non sei como non lles cae a cara de vergüenza. E despois traerán ao pleno solicitudes para instar a Xunta ou para exixir a Xunta financiamento. Para que o queren, se cando lle lo dan non o collen? E o problema non é ese. O problema é que quen perde as oportunidades son os nosos veciños e veciñas por vostedes non facer o traballo que teñen que facer. Con que facíamos nosos desbroces? Acaso vostedes fan algo novo do que non se viñera facendo? Perdone, pero mire, os desbroces nas aldeas iniciáronse co goberno do Partido Popular. A limpieza das aldeas, de todos os núcleos de Rodeiro. Os desbroces das pistas fixéronse toda a vida. Vostedes están anunciando, facendo extraordinario o cotidiano. O sea, están facendo desbroces seguindo o calendario de festas. Non me diga, non me diga que estaba averiado. Claro que sí, a maquinaria pode averiarse en calquer momento, pero toda a vida se fixeron os desbroces. Toda a vida. Vostedes non crearon nada novo, Nada novo. O que temos claro é unha cousa, que por vostedes, e é o que se está debatindo aquí, o único que se está debatindo aquí é isto, que por vostedes non adherirse antes do 21 de marzo, e non foi por non ter información, porque os convocaron a unha reunión, alá por o mes de novembro-decembro. Convocáronos a unha segunda reunión, mandáronlles unha carta, vale? E non me vale, como saliu no seu día na prensa, o alcalde dicindo, é que eu pensei que... isto non se trata de pensar, trátase de facer. Porque mientras el pensa, os veciños e veciñas perden oportunidades. Ese é o tema. E que perden? Pois perden de ter 10 hectáreas de superficie do concello desbrozadas a coste cero. Perden 12 kilómetros de vías municipais desbrozadas a coste cero. Perden de ter especies para poder repobrar e crear franxas naturais de prevención. E perden maquinaria a disposición do concello con condutor ou sen ela ata 6.000 euros ao ano. E, sobre todo, o que máis perden, sabe o que lle digo é o que é? Perden protección, perden seguridade con vostedes gobernando. Porque, senón, pregúntelle como se sinten os veciños de Senra de Arriba. Ou pregúntenlle aos veciños da Fervenza como se sinten protegidos por este goberno. Claro que sí. Ou pregúntenlle aos de Cristimil. Pregúntenlle a calquera deles que xa lles solicitaron varias veces que foran desbrozar por ali e aínda non chegaron. Nada máis, gracias. Eles desbrozaban, como dixeches ti, con a fouce. É dicir, os... Estaba diante das portas, e abro un e dicían, mira, a ver se llegaron un pouco, fecharon antes, que non limpiaron este, non limpiaron este outro. Chegaron así lo dunha volta. Foi chegar, e mira, isto está sin facer, non ten que fazer isto. Agora, estamos... Eu, que son un cargado máis tranquilo, non tiño ese teléfono zumba, que non isto está solto e isto está sin limpiar. Agora, máis ou menos, hai que mellorar, evidentemente, non se dá chegada todo o que se así, pero medra neste tempo. Pero non é así.
Así que había sitios pegados nas aldeas que estaban sendo rozados bastante rozados. Porque, evidentemente, sin maquinar, non podería. Porque, aparte disso, ainda quedaba as selvas que as deixabadas quedar a pé das portas, a montoso. E agora hai un remolque máis, hai un camión máis, para cargar as selvas e botar fora. Si se traballa sen maquinaria, son mellor vos traballadas así. Para que ahora digas que se facía máis antes que agora. Non dixen máis, dixen o mismo. Non, que se ve que unha cuadrilla que non traballaba, que había que fazer. As cegas que temos agora, xa temos agora, xa está feito, está todo limpio. E se iban a desbartar, visto as festas. E agora se vai, non vai a levantar. Señora Cati, con respecto ao Order Brother, só fai falta andar polas aldeas un pouco. Só fai falta andar polas aldeas. Como di Manuel Deza, que é o coordinador de servicios, excelente coordinador, non só o coordinador, que ainda é o que máis traballa. Se fai falta botar unha man, vexas este fin de semana en todas as traídas de auga ou todos os jaleos que está vendo polas aldeas, quen é o mellor concelleiro que tuvo a historia da democracia de Rodeiro en canto a servicios, queda demostrado e acreditado co traballo que se desarrolla. Pero en canto a desbroces, a xente pode ver que hai maquinaria e temos tamén moita máis xente traballando nas aldeas gracias a esas axudas que vostede di que perdémoslas todas. Pero tamén en canto a personal, tamén temos moita máis xente traballando a día de hoxe, porque conseguimos liñas de axuda por parte da Xunta, temos a través da Diputación do máis provincia, tamén temos neste momento xente traballando, quero dicir, temos xente traballando nas aldeas, temos moita máis maquinaria da que vostedes tiñan, pero agora faciádelo moito mellor. Pois, agora faciáder maxia, logo, faciáder maxia. Con respecto das axudas perdidas, eu entendo que vostedes probablemente intenten articular ese mantra para ver se algunhas das persoas poda caer e poda non creer. Pero claro, se Fondo de Compensación Ambiental do ano 22, o Partido Popular perdeu-no porque non deu adquirido unha pick-up. Bueno, por nós unha pick-up ímola ter de cara a setembro, adquirida, polo mesmo Fondo de Compensación Ambiental, etcétera, etcétera, porque o que non lle vou a describir agora todas as liñas de axudas que se conseguiron como a de para asfaltaos en pistas compartidas con outros concellos. Vostedes nunca solicitastes. John Longo, etcétera, señora Cati. Polo cal, aquí hai dúas variantes. Parte do que vostede pide na iniciativa está executado. E o que non está executado son a limpeza das franxas secundarias. Home, está executado. Vostede pide que nos adherirse ao convenio. A tramitación está feita. Pide un plan de franxas secundarias, vos tuvéstelo 4 anos aí, non fostes quen de traelo a pleno, nós ímolo traer a pleno para telo aprobado. E a única cousa que sí que nós non facemos, nem imos facer, é esta que anunciou Rueda. Rueda anuncia que a Xunta asumirá a limpeza de franjas secundarias en concellos de menos de 10.000 habitantes. Ou nós non temos menos de 10.000 ou vostede non se enterou. Pero, lóxicamente, se Rueda se compromete á limpeza de franxas secundarias, non o vai facer o Concello de Rodeiro, non imos andar uns detrás dos outros. O que quere? Que a limpemos nós? E Rueda que as veña a pasear? Non entendo a iniciativa de vostedes. Así que, sin máis, votose a favor da iniciativa do Partido Popular para a adhesión urxente do convenio de limpeza de franxas secundarias e de vías municipais coa Xunta para a prevención de lumes forestais. Votos a favor. Votos en contra. Queda rexeitada. E agora pasamos a rogos. Bueno, non sei se hai alguma moción de urxencia. E pasamos a rogos e preguntas, as que se podan contestar no día de hoxe contestaránse, e as que non colleremos acta delas e responderánse no vindeiro pleno. Ten a palabra a portavoz do Partido Popular. Gracias. En relación co que dixo que se devolveron cartos por o tema de proxectos de infancia, o Ministerio puxo a disposición da Xunta cartos, pero solo para a creación de prazas novas. A Xunta abriu a solicitude aos concellos. Por que Rodeiro non solicitou esta axuda para novas prazas e así evitar o día de mañá que non se atendan todas as solicitudes do PAI? E por que Rodeiro non a solicitou e agora ven reclamando que a través dunha moción que se aumenten as plazas do PAI?
As preguntas tamén as pode facer directamente o segundo portavoz do Partido Popular sin andar con papeles. Este tema está debatido con respecto ao punto de atención infantil, pero ten liberdade absoluta se quere volver a entrar no tema. Vale, seguinte pregunta. En relación co servicio de axuda no fogar, cantos usuarios están en lista de agarda de SAF de dependencia? Begoña Vázquez, o mesmo. Eu non teño o dato correcto agora, porque creo que cambiou algo, pero 14 ou así creo que 14. Dos usuarios que reciben prestación do SAF, canto reciben o máximo de horas concedidas? non teño dato aquí. Por que non se solicitou a axuda que daba a Xunta para mellorar o SAF en Rodeiro e implicou a perda de 180.000 euros? Xa se debateu na moción sobre o tema. Debatiuse, pero non se respondeu. Non queren responder porque non se solicitou. Que non lle gusten as nosas respostas non quere dicir No, nin que se non respondera se nin que respondeu. Quero dicir, seguinte pregunta, ese debate xa o tuvemos no punto, se mal non recordo. Perfecto, pois os veciños e veciñas de Rodeiro no han de punto- saber que o Goberno non só perdeu Non 180.000 faga euros, consideracións se estamos en rogos e preguntas, faga preguntas, non respondemos. os veciños e veciñas de Rodeiro han de saber que o Cal é a Goberno... seguinte pregunta, señora Cati Somoza? Os veciños e veciñas de Rodeiro han de saber que este goberno bipartito perdeu 180.000 Cal é a euros segunda para o pregunta, servicio de señora axuda no Cati fogar Somoza? por un trámite que levaba 5 minutos Se non- e négase a dar explicación do mesmo. Se non hai máis preguntas, podemos dar... Sabemos que os veciños e veciñas de Fervenza, Senrada Arriba, lle solicitaron varias veces a limpieza de maleza que rodea ao lugar. Estamos a piques de mediados de xullo, esa limpeza está sin facer. Onte mesmo se registrou un incendio na parroquia de Nagrelos, para que se movilizaron, según a prensa, un técnico, 5 brigadas, 3 motobombas, 4 avións e 3 helicópteros. Son conscientes de que se hai un incendio nestes lugares, poñen en perigo os veciños deses lugares? Rogamos, isto é un rogo, non unha pregunta, fagan a limpeza das franxas deses núcleos o antes posible. Cando digo antes posible é que non sexa no mes de agosto. Seguinte pregunta. Está aberta a pista de pádel, a que inaugurou en maio do ano 2025? Non, porque está en obras, lógicamente, está se poñendo o tellado e ainda non se rematou. Inaugurouse a pista de pádel a primeira, cando se remataron as obras sobre ela, conseguimos máis financiación para facer outra e máis para cubrila, e, lógicamente, agora volves a estar en obras. Que se abrira naquele momento non quer dicir que na seguinte obra hai que volver a pechar. Entón, a día de hoxe, non se pode reservar para xogar ali ao pádel. Home, os do Partido Popular debería de lo saber ben, porque no seu momento que se abriu utilizástela, e agora non a podedes utilizar, polo cal será que está pechada. Entón, por que xoga xente nela? Pois se xoga xente nela, fáganolo saber, porque estarían incumprindo, lógicamente. Tamén hai xente que salta para a piscina e nunca os dei pillado para ilos botar dali. Hai xente que salta para o campo de fútbol, de feito foron a entrenar o outro día sin permiso, pero a mí non me parece ben mal ningún. Hai xente que vai os xoves ao pabellón tamén sin solicitalo, tampouco, bueno, quero dicir, na súa época máis na nosa, hai xente que utiliza as instalacións deportivas sin permiso do Concello. Vos nunca anduvestes a paus detrás diles, e eu, como responsable tamén de deportes, non teño pensado andar a paus detrás da xente. Se vostede considera así e todo, fáganolo saber. Se hai que lle mandar a Guardia Civil á xente para que o saque das instalacións e denuncialo, fáganolo saber, porque se é esa a súa pretensión, pois teremos que executalo, lógicamente. Mire, en relación cas instalacións deportivas, está falando vostede delas. A comparación que me está facendo non ten pés nin cabeza. Porque vostede está comparando instalacións deportivas que podrían estar en funcionamiento de uso normal con unha instalación que está en obras sin rematar, con xente dentro. Se ali alguén sufre un accidente, de quen é responsabilidade? Da empresa adxudicataria, de quen leva a seguridade e saúde da propia obra. Debería saberlo vostede, que estuvo gobernando durante 10 anos. Moi ben, perfecto. E con respecto á comparativa,
cando unha persona, un veciño de Rodeiro, fai algo sin permiso, sin autorización, etc., etc., se o Partido Popular, reitero, se considera que lle debemos mandar a Guardia Civil, pois este goberno terá en conta. Vostede considera que lle debemos mandar a Guardia Civil a todos os rapaces e rapazas que están utilizando as instalacións deportivas como na súa época sin permiso? Fáganoslo saber. Pódenos facer ese rogo agora que estamos en turnos de rogos e preguntas. Señor alcalde, eu entendo que se poña nervioso, pero mire, da Guardia Civil nervioso. fala vostede. Eu non lle mencionei a Guardia Civil, nin lle mencionei negarlle o uso das instalacións aos rapaces. Solo lle preguntei por unha instalación deportiva que está en obras se se pode utilizar ou non. Vostede dime que non. Sabe perfectamente. Eu estou lle dicindo que hai xente utilizándoa e vostede dime que lles vai mandar a Guardia Civil. Perfecto. Faga usted o que considere. Eu, desde logo, sabería o que teria que facer. Vostede xa vexo que non. Sabe que as instalacións deportivas nin se poden empregar cando están en obras, quer dicir que non se poden utilizar sin autorización municipal. Tanto dá que estean en obras como que estean... non se poden empregar sin autorización municipal. Se están empregando a pista de pádel, a responsabilidade directa é da empresa adxudicataria, mas nós estamos tamén podemos estar de acordo na súa proposta de como podemos vixiar mellor as instalacións deportivas para que non as empreguen sin autorización, porque pode haber aí un riesgo, pero tamén o pode haber no pabellón. Ou pode haber na piscina, cando na súa época, eu non me consta moito que teñan saltado, seguro que si algunha vez, tamén na nosa época. Tamén é un riesgo, como non vai ser un riesgo que uns rapaces entren ás 11 ou ás 12 da noite a unha piscina sin socorrista. Parecelle pouco riesgo logo iso. Bueno, pois, vostede, se quere aportar algo á vida municipal e á vida política, pois diga que se debe facer. Seguinte pregunta ao rogo. Eu non sei quando intervir. Quando pasado, os estudiantes... Intervir para facer rogos e preguntas, sim. Sí, é unha pregunta. O ano pasado, porque estaba aberta, porque estaba fechada, perdón, a pista, que sí que se podía utilizar a reservar, este ano están as portas abertas. Que non se pode utilizar. O ano pasado ti utilizaxe a pista de pádel pechada. Non, pedías a chave, daba a chavías. Este ano Estaba disponible. Claro, este ano están abertas diario. As portas están abertas diario. Claro. Os poñeremos... Que? Non estaba pechada. Non sei. Non sei. Non sei. O gimnasio están abertas as portas. Estaba pechada. A obra non está entregada, polo cal eu mirar como están as portas, se están abertas ou cerradas, é a primeira constancia que teño de que se está utilizando. Entendo, como dixen antes, como ás veces se entra tamén nunha piscina municipal. De feito, ali rompeu un cristal unha vez, fixose cargo a empresa como porque é a súa responsabilidade. Espero que non estean entrando a través dese cristal ou que xa está a posto. Pois habrá que exigir a empresa de que peche mellor as instalacións. Peche as portas se as ten abertas. Aproveitando o parón do verán, solucionaron o problema dos goteiros do pabellón? Estes días sí, pero... Non, estes días, claro, evidentemente. Cando volva a chover non está solucionado. A intención é solucionalo non, quer dizer, a intención é facerlle unha actuación que consideramos que pode dar solución ao problema que ten, que despois de moitas actuacións diferentes tamén, con diferentes empresas tamén, tanto sea dese lado como de cambiaronse as translúcidas. É dicir, co tema das goteiras, desde que se acabou o cambio da cumbreira, estuvemos traballando de maneira continua, ainda que o Partido Popular tuvo a intención de que dicir que non facíamos nada. Nos últimos tempos, nos deste ano, consideramos que as goteiras entran pola cumbreira. E esa é unha actuación que está pendiente de executar tamén por tempos das empresas, que hoxe hai que chamar 300 veces a unha empresa para que che veña a facer un traballo menor. Pasa tamén nas nosas casas privadas, é a mesma situación, pero consideramos que temos que andar na cumbreira. Prácticamente sería o único onde nos faltaría tamén por andar, aínda que se sellou varias veces. O ximnasio estuvo pechado durante uns días. Avisaron os usuarios
do mesmo a través de algún medio? Sí, que a cámara non ten gana de mirar para min, pero é indiferente, que a minha xente xa me conoce. Perdón. No, pero a darlle eu normalmente xa viña para aquí, non pasa nada. Sí que se lles comunicou. A través de que? Bueno, quero dicir, nós dixemos de que se comunicara, non sei como se fixa efectiva directamente. Eu, por un lado... Eu como usuaria e teño un WhatsApp e hai un cartel na porta. E a miña filla tamén, o cartel na porta estaba, pero non chegou o WhatsApp. Pero Eu teño un WhatsApp. así os do partido... Está aquí para ver, Así os do Partido Popular, xa sabíades que había un cartel na porta. Na porta, non dixetes que había un cartel na porta? Un cartel na porta, pero desplazaronse hasta ali e tuveron que chegar ali para saber que estaba cerrada. Iso é para xente que vai pouco, e xusto foi os días que se pechou. Porque, claro, se vas habitualmente ao gimnasio, o cartel... Foron o día anterior. O cartel debería de haber. Quero dicir, según acreditan aquí membros da corporación, hai un WhatsApp... Ya había... Non vale a nosa. No, refiérome que... No, membro, quero dicir, que había un cartel e un WhatsApp. A miña resposta é que comentouse de que se comunicara, pero non sei como se fixo efectiva directamente. Ao final confías tamén nos traballadores, na xente, ti consideras que se debe comunicar, pero non, eu xa dixen que non sabía como, dixes que había un cartel, abrío, consideras que tamén se debe avisar por outros medios para non chegar á porta e atopar a... Sí. No meu caso, a miña filla vive aquí. Non me importa nada que se desplace 5 minutos andando ao gimnasio. Noutros casos, a xente vende as aldeas. Sí, pero... O mellor é o único que fai, creo que, mandar un WhatsApp aos usuarios, non vende. Sí, terás en conta, porque nesa parte sí que tens razón, non é só o telo... Non, Pois non o sei. Ou foi lista de difusión ou de... É un de difusión. É de difusión, claro, se non tedes o teléfono do gimnasio, eses teléfonos non chegan. Eu teño o teléfono e chamei de feito e eu creo que se pode facer, que non entendo moito desas tecnologías, pero creo que se pode deixar ao mellor un mensaje de voz. Se un chame ese, por exemplo, se un chame ese móvil e nadie se contesta, non pode sonar un mensaje dicindo o gimnasio permanecerá cerrado durante os días tal. Polo menos podemos. Non, quero dicir, intentarase mellorar. O que ti consideras de como se desplaza e atopa o cartel, pois é incómodo, a mí se me pasa, pois botaría un pecado. E se non está, se hai xente que non está, independentemente se xa das vos ou outras persoas usuarias no grupo de difusión, pois tamén se mira e despois tamén se pode sacar a publicar nas páxinas municipales do Concello. Quer dizer, intentarase mellorar esa parte. En relación co reconto de votos do segundo Can Burger, foi público? Foi feito por traballadores municipales. Igual que é unha resposta pequena. É dicir, público o que é o resultado. Non. Se foi o reconto de votos, se foi un acto público ou foi un acto... Non, porque leva días recontar, que non é... A parte, como no Can Burger temos 3 categorías, bueno, é unha resposta... Eu entendo non, o reconto de votos si queres pasar aquí varios días con unha traballadora municipal e con outra traballadora municipal que non fixo só unha, porque eran 2 persoas que había máis de 3.000 papeletas, é imposible que sexa público. En cada papeleta hai 3 categorías, 3 puntuacións distintas. Hai un Excel, que vai ser de contener na Xunta de Goberno, onde están reportadas as puntuacións. Publicamente fíxose a votación, ou a votación o sorteo dos premios, pero o reconto público non me parece, que eu sepa nunca se fixo público o reconto das votacións. Bueno, como a todo, hai que poñer fe nos traballadores municipales, quer dizer, nós poñémola, eu tampouco sei se contaron ben ou mal. Quer dicer, hai un resultado que as traballadoras non lo pasan e eu poño fe nil. Non só neso, aunque sepan contar, saben facer outras moitas cousas ben, e fanas moi ben, pero contar tamén eu considero que tamén, quer dicer, non lle vexo outra maneira. Eu tampouco poño duda nos traballadores municipais.
Vale. A seguinte pregunta era quen fixo o reconto, pero xa está respondida. Hai acta do reconto? Está sin facer. Sabe que facer, pero si se vai a facer, vai a todos os anos. Vale. E dice que o sorteo dos lotes, eso foi público. A ver, fixose na biblioteca municipal, en presencia dunha traballadora e de público que había na biblioteca municipal. Van a realizar o mantemento do CPI antes de que volva a empezar o colexio? Faránse máis ou menos as mesmas cousas que se fixo o ano pasado, faránse todas aquelas que entendemos que figuran no acordo que estaba establecido entre a dirección e o alcalde. É dicir, tamén aquilo que se nos permite por parte de Secretaría. É dicir, aquí falamos de competencias da Xunta, se vostedes tamén queredes que a Xunta de Galicia non vala para xestionar as súas propias instalacións, ao final acabadela disolvendo. Dentro de pouco a Xunta de Galicia non val para nada. A Xunta de Galicia ten unhas instalacións en Rodeiro e tenlas que manter por lei. Iso é o que nos traslada o noso asesoramento xurídico, que vos trasladaba a vos tamén, é que nunca tuvestes intención de contrarrestar con outro informe xurídico de calquera... Mira, a modo de exemplo, cando foi un tema do orzamento municipal, contrataste servicios xurídicos da Universidade de Santiago para un informe dos propios orzamentos. E logo, porque non contrataste, se discrepabades do asesor xurídico municipal sobre o mantemento do CPI, porque non contratastes a través da Universidade de Santiago informes xurídicos que contrarrestaran o que temos a nivel municipal. Non o fixestes porque vos sabedes perfectamente, ao igual que nós, que o mantemento lle corresponde á Xunta de Galicia. Polo cal, o día que teñades a ben defender os rapaces de Rodeiro, todos e todas iremos demandarlle á Xunta de Galicia que se faga cargo do mantemento. Claro, como vos estades nunha dinámica da oposición, o único que vos interesa é desgastar este goberno. Seguinte pregunta. O único que nos interesa é que os nenos teñan unhas instalacións axeitadas. É o único que nos interesa. Teñen canalós sin limpiar, baños que perden auga, teñen que baixar aos baños do outro piso cada vez que teñen necesidades de ir ao baño. Patios sucios durante todo o curso, azulexos nos cuartos de baños que caeron, o vídeo porteiro que non funciona, a cancela da entrada estropeada, os peldaños que suben ás pistas deportivas tamén estropeados, e o muro que limita o acceso ao recinto cas pistas deportivas caeron cascallos para os patios de abaixo. Deza, non se recolleron no momento. Pois entón caeron máis veces ca unha, porque cando fomos... Mira, vouche... A mí o que non podo decir o que eu fago no momento. Ni poñer en dúda o que eu fago. Porque caeron e fun eu que enrolantei. Deixasme contestar. Vale, deixasme contestar. Deixasme contestar. Mira, non é un debate, non é un debate, pero estou facendo un rogo de que se repare un muro. Mira, o día que fomos presentar a aprobación do proxecto dos vestiarios que se van facer no entorno das pistas de pádel do ximnasio e do pabillón, vale? Eu fui a primeira que cheguei ali. Ese día fixen un vídeo, vale? Cos cascallos caídos por ali abaixo. Non quero decir que ti non recolleras unhos, pero eu digoche que o muro está agrietado. Deza, enseñocho... Correcto, a tapa do muro está agrietado. E os cascallos por aquela pendiente abaixo caendo cara ao patio. Eu digoche o que eu gravei, que non utilicei, pero hecho de enseñar, vale? Entonces, non poño en duda a tua palabra, pero ti fai o favor de non poñer en duda a miña. Xa está. Si ti tes o vídeo dos cascallos rotos, non lo fuiste facer ti. E se fixeron, mira, te lo juro que lo hice yo. Ese día estouche dando o día. Vouche dicir outra cousa. O primeiro que chegou ali despois de min, mira, o primeiro que chegou ali despois de min foi o alcalde José Luis Camiñas. E eu estaba facendo ese vídeo. Pregúntalle. Caeron máis logo. Se caeron outra vez. Non é culpa de que caeran, o día que os tiramos. O día que os tiramos,
Tirámonos a pala, estaba o home a pala, tirámonos para baixo, e eu mismo fui por eles. E se non está o director, o testigo, a túa foto non sei quen xa mandou nin deu vídeo, pero é que eu diante do director fui nos coller, foi quen me dixo, mira, tirou xa para baixo nos castais, que levantamos por... Evidentemente, os caras podían haber caído no rapaz, pero bueno, tampouco da pala. Pero ao mesmo momento, eu diante do director levantei. Se o volveron tirar ou mandaron pedazos por aí por baixo, non é problema que os tiraran. E senón, hai testigos. Seguinte pregunta. Deza o muro, a parte de arriba. A tapa do muro, Seguinte... a tapa do muro está agrietada. Vale, ese vídeo fíxeno eu. E fíxeno ese día que te estou dicindo. Vale? Facedeme algo de caso, que eu se cadra solo estou hoxe aquí. Estamos en rogos e preguntas, isto non é un debate, non é para reflexionar. A normativa di que son rogos, pregunta, resposta, pregunta, resposta. O rogo é que se repare esa tapa dese muro para evitar que caian cascallos para os patios, porque pode haber nenos abaixo e que lles caiga algo na cabeza. Vale, E despois lamentarémonos todos. Ese é o rogo. E era a donde quería chegar eu. Pasaremos a revisarlo. Seguinte pregunta. No pleno anterior había un informe de Secretaría que decía que tiñan un mes para a elaboración dun plan económico financiero. En que situación o teñen? A nivel normativo, por causas de un real decreto, se non estou equivocado, do Goberno do Estado, estamos o documento por parte da área económica está prácticamente elaborado, pero non está claro que teñamos que presentalo en pleno e traelo a aprobación. Penso que vai depender, se non estou mal informado, pero bueno, sabería máis que a min alguén que levar a xestión xurídica si o pago medio a provedores neste trimestre non dá por debaixo de 30 días, si que teríamos que presentalo. Polo cal estamos á espera de ver como dá o pago medio a provedores e despois, se o temos que traer, traerémolo, porque aquí non imos facer tampouco como o Partido Popular, que tuvo que traelo. E falo tamén ca mesma memoria que facía a anterior aseveración. O Partido Popular tuvo que traelo no ano 14 e 15 e no 16 ou algo por aí. Cando menos tuvo que traelo 2 anos, que deu mal, como deu a nós algún parámetro económico, pero, claro, agora, como vos non estades gobernando, agora hai que traelo xa en 15 días. Vos, en 2 legislaturas non o destes presentado, aí en torno a 7 anos non o destes presentado, pero nós xa o temos que traer en 15 días, A nivel legal, había un par de meses que saliu en prensa que Rodeiro debe presentar un plan económico financeiro e os portavoces do Partido Popular xa están cada quincena aseverando. Bueno, nós o temos que traer, traerémosla, non faremos como a vos. Últimas 3 preguntas. Non interesaba entonces pedir a axuda para o SAF? Señora Cati Somoza, despois de discutir unha iniciativa durante media hora ou 40 minutos, eu penso que as posicións deberían estar claras, porque podemos estar aquí, eu teño que coller o meu pequeno dentro de media hora. Eu, se quere, facemos unha pausa e continuamos despois. Está claro que o meu pequeno non o vou deixar na acera. É dicir, cada un temos as nosas prioridades, e antes das 2:30 teño que recollelo do campamento das mañás, que, por certo, temos un campamento onde van absolutamente todo o mundo que quere ir, cunhas actividades tanto de mañá como de tarde moi ben desarrolladas, nuns horarios perfectamente adecuados aos nenos e as nenas. E aquí hai que volver a agradecer a quen leva a Consellería Delegada de que se está facendo un bo traballo. Isto parece vos que non ven a nada, pero sempre hai que deixar cousas claras polo medio cando un fala. Se quere continuar a facer un receso, eu vou polo meu pequeno, é tan educado que o sentamos na bancada do público, e nós continuamos. Eu non teño problema ningún en seguir falando do SAF, da boa atención que temos sobre os nosos maiores, etc. Pero eu penso que é un absurdo. Xa houve un debate sobre un tema que vostede quería debatir e xa está. Seguinte pregunta. Tampouco era interesante pedir a ampliación da axuda de prazas para o pai? Aquí voulle responder, a non ser que se non respondemos os dous.
Un tema sobre o financiamento da Xunta, que as dúas consideracións que vostede está facendo vai sobre o financiamento que lle corresponde á Xunta hacia o noso Concello. Porque vostede antes falaba tamén do CPI de Rodeiro. Vostede quere nos empaquetar o mantemento do CPI de Rodeiro, do PAI, o gasto de atención do PAI, o gasto dos desbroces en franxas e nas franxas contra incendios, o tema todo de dependencia. Quero dicir, vostede no seguinte pleno virá que o Concello de Rodeiro ten que asumir o servicio de pediatría tamén, porque estamos sin il, gracias ás políticas do Partido Popular da Xunta de Galicia, e que imos ter que asumir a atención aos nosos maiores, porque gran parte dos días tamén temos unha atención moi deficitaria, moi deficitaria. Hai horas que non hai ningún médico. Quero dicir, hasta onde está disposto o Partido Popular que exixirlle a este goberno que asuma competencias que non lle corresponde, que a finalidade de que todo vaya mal. Aquí cada administración ten que asumir a súa responsabilidade, señora Cati. E estas que acabo de enumerar, incluído a de Sanidade tamén, que válgame Dios, son da Xunta de Galicia. E con isto non queremos dicir, é que decía vostede, é que claro, vostede non lle importan os rapaces do PAI ou non lle importan os que van ao CPI de Rodeiro, non importannos, por iso queremos que a Xunta de Galicia corresponda co seu financiamento. Como tamén nos importa a sanidade pública, e aquí non estamos debatindo se temos que pagar os médicos ou a pediatra. Porque non lle parece que sería un absurdo? Pois igual de absurdo son as outras cousas que vostede lle quere exigir a este goberno. Os SAF, os cartos, tenos que poñer a Xunta, o PAI teno que poñer a Xunta, as franxas secundarias tenas que desbrozar Alfonso Rueda, Pese o prometeu, e a sanidade pública e o mantemento do CPI tamén lle corresponda á Xunta de Galicia. Cando vostedes se queiran sumir ao barco en defensa de Rodeiro, súmese. E, mientras tanto, vostede navegue á deriva. Seguinte pregunta. Considera que é un absurdo poder destinar 180.000 euros para o servicio de axuda no fogar, poder incrementar plazas do PAI ou poder adherirse ao convenio de desbroces gratuito se o fixeran en tempo e forma? Iso é un absurdo para vostede. Ese é o xeito que teñen este goberno, con vostede á cabeza neste momento, de protexer os nosos veciños e veciñas. Claro que sí. Vale, moitas gracias. Damos por finalizada este pleno.